dividido en dúas partes. Unha que nos vai presentar Hugo e nos vai explicar o cancioneiro de Manuel María, que todos coñecemos porque traballamos, ademais estivemos todo este mes recitando poesía justamente deste autor, polo tanto coñecémoslo de maravilla, ou non? Pois voulle dar o paso a Hugo, nos vai contar un anaquiño máis sobre Manuel María e xa comezamos as actuacións deste musical que vai estar que vai sair de cine, pero para eso comenzamos. Agora imos escoitar unhas poesías homenaxeando ao gran Manuel María todos os cursos, desde o primeiro, desde infantil hasta sexto. Bailamos e cantamos con Manuel María a canción A Roda Roda. Arco da Bella do ben querido Manuel María. Colorido,
terceiro B, vamos a animar coa fermosa canción de A Fala, de Manuel María.
Despois da fermosa actuación da clase de terceiro, a clase de cuarto transformará o poema O meu burriño de Manuel María nunha panxoliña con zambombas. Despois do bonito poema de cuarto, vai o poema de quinto A, poema A natureza, da obra As rúas do vento ceibe, de Manuel María. Gracias a Quinto A por esta fermosa poesía. Agora Quinto A coa canción, a canción de Quinto B é unha alabanza ao mundo rural, o carro. Thank you.
imos cantar unha poesía de Manuel María chamada Labregos. Labregos. Bravo, bravo. Bravissimo.